Na cabeza ten 7 furados. Bueno, son... E cales son os 7 furados? Porque miña nai vai nos enseñar cales son os 7 furados que hai na cara. Ela non estexe. A ver, cales son? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hasta 7 sabemos contar, pero son 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. No. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6... É a boca 7? Ou por onde estás falando? Sí, que estou falando. Coño, pois entonces sí. Escoita, sabes que me acaba de acordar? Ahora que che anduven así, que che manchinche de terra. É que listas. Ben, por aí, meu querido, eso non me pode dar. Xa non colles mozo, hoxe non colles mozo. Pois acábame de acordar. Cardar, sí. Este queixo Queixo lán. esta boca pide pan. Este ollo revirete. Este ollo revirete. Este outro pimpineta, arráncate cabanete. Arráncate Si cabanete. queres che botar un chorro de moco. Eu non podo limpar, que non Ai. acabar aquí. Acaba de cavar, rapaza. Traballa, muller, traballa. Sacarei esta fora, estas cosas. Saca o que queiras, ti planta o que che dé a gana. Si non compramos a leira ao veciño. Cebolo todo. Sí, Si non compramos a leira ao veciño, que miña non hai terra que lle chegue para plantar. Bueno, muller, unha vez era un lobo. Bueno. Ala, veña, vamos a traballar. É moito. Moito cebolo, moito. Temos moito cebolo para plantar, mamá. Non sei onde imos a plantar.